Pois aquí os galegos atópanse de todas as maneiras posibles e como faga falta. Utilizamos desde redes sociais, consulados, cas embaixadas, con que faga falta. Se hai que mandar unha pomba mensaxeira ou sinais de fume, faise. Pois en xeral é moi positiva. Eu recordo especialmente un tipiño que lle chamei e que chamei e dixen: "Ola, chamo do programa Galegos no Mundo". E a resposta foi: "Por fin! Horas eran!". Hai xente que está como esperando a nosa chamada desde hai moito tempo e para nós iso é moi gratificante porque este programa non se pode facer sen a xente. O mellor do traballo de redacción é que desde aquí nós establecemos unha relación cos invitados como moi personal, moi íntima. Eles contanos a súa vida, sempre falamos moito con eles, coñecémolos. É unha cousa un pouco extraña porque desde aquí, desde redacción, nunca chegamos a vernos as caras, pero sí que temos unha relación bastante profunda de falar, de conversación, de teléfono, de que nos conten como lles vai por ali, como se lles foi ben, se lles foi mal. Recordo especialmente un email dun invitado, un email moi emotivo dun invitado de Estados Unidos, que seguro que sabe quen é, que foi moi emocionante para nós porque nel describía todo o que significara para el sair no programa, no que el nos contaba que ata o cura da súa aldea dera parte na misa de que iba a sair el no programa. Entón toda a aldea viu o programa e había moitos anos que non, había tempo que non volvía por ali e que fora moi emocionante, que recibira chamadas de toda España. De feito, hai moita xente para que sair no programa é unha cousa moi importante, porque aquí en Galicia moitos dos seus coñecidos non saben a vida que el ten ali. Pois un momento moi duro é cando non nos responden. Eu pregolles a todos os galegos no mundo que contactemos con eles que nos respondan sí ou non, porque a veces estamos aquí mordéndonos as uñas para intentar atopalos e como non nos responden, pois estamos aí peleando. Pero en xeral é un programa moi agradecido. Pois como anécdota temos que contar que a Galegos no Mundo chegan os contactos dos galegos desde calquer forma, desde calquer vía, e unha delas é, en pleno século XXI, unha carta moi bonita que nos chegou, que nos chegou dende Australia, que nos mandaron unha carta. Desde Galegos no Mundo, desde a redacción, mandamos un saúdo moi grande, moi forte para todos os galegos que andan polo mundo, que para nós é moi especial contactar con eles, é moi especial que nos conten a súa vida e que sen eles este programa sería imposible. Un saúdo moi grande.